O outro punto forte de debate foi o referido á baixada de soldos da alcaldesa e dos edís con dedicacións. O PSOE considera pouca a rebaixa do 5% proposta polo goberno local, que en realidade dixo acabaría sendo do 4,7%, e propuxo que se elevase o 7% no caso da alcaldesa e o 6% no de Javier Presas, o edil de Obras. De maneira que a proposta quedaría que a alcaldía cobraría 39.060 euros anuais nas mesmas mensualidades e que o concelleiro con dedicación exclusiva cobraría 26.320 nas mesmas tamén anualidades. E nas mesmas condicións que a proposta que foi o goberno, por suposto, sempre que se cambiaría a cantidad. Home, eu parece unha tontería, porque un canto non xogamos aquí. Non. 300 euros, cabrón. Da tontería que fala vostede, o señor Javier Presas, que esa tontería, eses 300 euros, ten que saber que son para todos despois, os que se deducen, son para o Concello de Silleda, é dicir, para todos os cidadáns, para investir en dúas cousas. Unha, na remanente de tesorería negativo, é dicir, nos cartos que se deben, e outra, no pagamento de facturas que se deben, e, en todo caso, en investimento real para este Concello. Por tanto, non é unha tontería. Ainda que sexan 300 euros, pois a mellor 300 euros dalle para unha randia, para un rapaz. Pois está mellor na randia que no seu salario. Ao final, todos os grupos acordaron a proposta do BNG convocar unha xunta de portavoces para negociar a rebaixa en función dos criterios que acorden as federacións de municipios española e galega. Unha vez consensuada, levaríase ao vindeiro pleno e aplicaríase con carácter retroactivo dende o 1 de xuño.